Gravei un peixe luna saltando fora da agua. Teñen esa costumbre desde que son ben pequeniños, pero como estaba lexos e polo seu tamaño apenas se ve, así que aumentei o vídeo e poño a cámara lenta para que podades observalo como o fixen eu. A ver se para a próxima o podo gravar mellor. Esas de aí son as pedras de Brullos. Eu son Rogelio Santos, mariñeiro de Galicia, e falovos desde a Milena, a pequena embarcación de pesca profesional na que chova ou dea o sol, traballo cada día. Polas redes sociales vedes os meus vídeos xente de todo o mundo e incluso de países donde hai meros. O mero é un peixe máis ben de aguas cálidas e que alcanza tamaños enormes, de hasta 200 e 300 kilos. Nos aquí en Galicia non é para nada habitual, é moi raro que se vexa algún mero e suelen ser máis ben pequenos. Aquí o que si temos en gran abundancia son pintos e marajotas. E conto vos isto porque ás veces algunha das persoas deses países que me podades ver cunha marajota na man, puderades pensar que se trata dun mero pequeno e me dixades: ui, pero ese mero é unha cría, ese peixe é unha cría, devolveo ao mar. Bueno, non é un mero, é unha marajota. Como máximo poden alcanzar de adultos un tamaño de 2 kilos ou de maneira excepcional 2,5 kilos. Ás veces preguntadesme si pintos e marajotas son o mismo peixe. Veredes, según a ciencia son a mesma especie, pero son distinto peixe. De feito, as marajotas alcanzan como máximo un tamaño de 2 kilos ou 2,5 kilos nos exemplares máis grandes, e en cambio o pinto tense oído pois, de casos de pintos de alcanzaren hasta os 6 kilos ou 6,5 kilos, aínda que o tamaño habitual dos máis grandes é de 2 ou 3 kilos. Ademais, pintos son moito máis escasos, a marajota é moito máis abundante, e aparte tamén decir que tanto de pintos como de marajotas hai machos e femias. O sea que eso de que o pinto é o macho da marajota é falso. Hai pintos machos e pintos femias, e hai marajotas machos e marajotas femias. Hoxe collemos uns pulpos grandes, pero tamén teño por aquí un máis pequeno que o vou a soltar. Teño aquí no capacho un dos pintos e estas marajotas. Mira, teño tamén aquí unha nécora, querme morder. E aquí está o pulpiño, a ver se o despejo. Vámonos a soltar porque non dá o kilo. Por aí andarán os 750 ou 800 gramos, así que vai de volta para o mar. E aí se vai todo contento. Nesta época tamén está a nécora en veda. Depois decides que están mortas. Mirad vai como morde. Normalmente o peixe que vou devolver ao mar, o marisco, teño en agua, pero non o teño en agua quente ou sin oxígeno, teño en agua fría, fresca, que vou botándolle sempre agua fresca para que estean ben vivos. Como vedes esta carjada de ova, boto a agua e aí se vai. Unhas marajotiñas pequenas que vou devolver ao mar tamén. Esta outra tamén, aí se vai a anterior, toda contenta. Teño aínda algunha máis que tamén vou soltar, que son bastante pequenas, é mellor que medren. Como vedes, o do camuflaje, o da roupa do camuflaje, non é propio solamente de cazadores ou dos soldados. Os peixes na naturaleza tamén usan o camuflaje, vedelo, colores de camuflaje, para que os depredadores non os vexan, ou para eles mesmos que non os vexan as presas que queren comer. E así camuflanse no fondo mariño con estes colores jaspeados. Teño aquí tamén unha pequena gallineta que tamén vai de volta para o mar. Gallineta non, un escarapote. Gallineta como se conocen algunhas das especies deste peixe en castellano, pero aquí en gallego decimos escarapote. Tamén teño un par de santiagiños, que este marisco tan caro e tan escaso, un piquiniño, mirad como lle dá o rabiño,
Védelo, un pequeno Santiagiño que en Navidades alcanzan precios pois de 200, 300 euros o kilo, pero que a maior parte do ano están en veda porque son moi escasos. Teño aquí uns orizos tamén dos de profundidade, a outra variedade que vai tamén de volta ao mar. As sentolas están todas cheísimas, pero as femias tamén é certo que suelen estar con ova, como esta que teño aquí. Vedes que ten ova, e entonces, aínda que é unha boa sentola, unha boa femia, pois vai de volta para o mar. Separamos machos de femias e as femias que non teñen ova para levar para vender, e as que teñen ova pois devolvémolas ao mar, como esta grande que tamén ten ova. Mirade que femia máis boa. Ás veces decídesme, Rogelio, pero si levades os machos todos para vender, como crían as femias se quedan as femias solas? Pois veredes, cada tipo de animal mariño ten unha maneira distinta de reproducirse. De feito, por exemplo, os peixes, as femias, por norma general, poñen os ovos nunha zona e despois ven o macho, pasa por riba e botalle as células reproductivas masculinas, o esperma, para fertilizar os ovos. No caso das sentolas é diferente. As sentolas, ao igual que fan, por exemplo, o jalo ca jaliña, fertiliza a femia antes de que poña os ovos. Entonces, estas femias que teño aquí, que teñen ovos, como esta que teño aquí, xa están fertilizados. E ás veces están fertilizados, unha sentola pode estar fertilizada non só para esta posta de ovos que xa ten fora, que xa ten aquí no peito, sino para a siguiente tanda de ovos que ten dentro do corpo, pois xa salirían fertilizados tamén. Co cal, nesta época non precisa dos machos para que os ovos dean lugar a pequenas sentoliñas. Así que os machos ímolos poñendo para aí. Esta é outra femia, tamén con ova, así que vai de volta para o mar. Mirade esta. Esta sí que é unha pesa, está chea de ova, non é unha sentola, representa a asentos de sentolas que nacerán deses oviños. É unha femia espectacular, Podría costar tranquilamente 40 euros. Outro machiño máis, estas son as que van a ir para vender, e outra nécora, neste caso un macho, pero nesta época están en veda, porque as vedas tamén se establecen en función das épocas nas que ao millor están nesa época na que os machos están fecundando as femias. Non solamente se trata de que teñan ovos, e por eso se proíbe capturar ambos, que será tamén o que pase ca sentola máis para adiante, pero de momento pódense vender. Como sempre, os pedazos de rede que nos rompen no aparello van para unha bolsa para levar para a terra, para o contenedor da basura, que non deben de ir para o mar, porque continuarían, non solamente son plásticos que acaban no mar, sino que incluso se están soltos os pedazos de rede, poderían continuar matando peixe e facendo daño. Así que sempre os recortamos e os metemos nunha bolsa para ir para a terra, para o contenedor. Ainda me faltaban por botar de volta ao mar este par de escarapotiños pequenos. Ei! Aí se vai, todo contento. E o outro tamén. Que medren. Hoxe tamén pescamos unha raia mosaico, que, como sabedes, a nivel mundial é unha especie que é moi escasa, e entonces aquí en Galicia, en España, está regulada a súa pesca por cuotas, e só se permite capturar unha pequena cantidad ao ano. Ahora mismo, aquí na nosa zona, podemos pescar 10 kilos diarios. Hoxe collemos unha, así que neste momento vou a coller e vou a botar aquí, porque irá para vender para a lonja de Ribeira, xa que é un peixe que está riquísimo. Os dixen antes, as marajotas son moito máis abundantes que os pintos. Levoos aquí neste contenedor, agora vou botar todas aí adentro. Nada, imos xa para a terra. Ao chegar a terra, como sempre, ordenarémolas en caixas, por especies, por tamaños, e irán para a lonja, para facer a guía de transporte en Porto do Son, e para a lonja de Ribeira pola tarde para vender. E nada, por hoxe xa me despido de vos. Un saludo afectuoso a todos, e vémonos.